Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, nesta madrugada fría, na soidade deste fogar que deixou de selo xa fai case que 2 anos, mergullado nises libros nos que tantas horas lle dedicou cando ela aínda era ela. Atópome de súpeto con 2 agarimosos recordos, nun dos moitos poemarios que permanecen caladiños nas baldas da miña biblioteca, axeitados por riguroso orden alfabético. Aparteino suavemente dos seus colegas e xa antes de abrilo, sin ler o título, pareime a contemplar a mestría do gravado da súa portada. É unha das maravillosas obras de arte que saen das mans da miña amiga Yolanda. Os poemas que se atopan dentro non son dela. A poesía de Yolanda está nos seus gravados, eses entrañáveis traballos poéticos que enchen o libriño que se atopa nas miñas mans, son do grande amor eterno de Yolanda, dese home que durante un sempre curto tempo cronolóxico foi quen de permanecer ao seu carón, enchéndoa de felicidade e dice amor sensible que só os poetas saben dar. Xulio Monte Santiago foi durante a súa corta estancia neste universo, como ser humano pensante, un magnífico doutor en mediciña que sanou a moitos enfermos que, como il, estaban desahuciados, pero que non foi quen de sanarse a si mesmo. Hoxe, como enerxía que é Xulio, quen sabe en que se ten convertido, pois nin se crea, nin se destrúe. O que si vos podo asegurar é que Xulio é un excelente poeta. Iso nunca desaparece. Eu, alo menos, o teño nas miñas mans. Teño o seu traballo, a súa sensibilidade, o seu amor polos demais, o seu amor por Yolanda. Hoxe quero poñer voz a ese singular persoeiro nun poema que escribiu antes de irse. Primavera en tránsito. De hoy en 8 días llegará la primavera. Vendrá sin pedir permiso. Se irá cuando anochezca. De hoy en 8 días llegará la tormentera, de llanto como castigo, que arrasará mi ladera. De hoy en 8 días partirás por la vereda, no podré marchar contigo y te irás cuando anochezca. De hoy en 8 días, quizá aún yo pudiera ir caminando contigo, pero no me quedan fuerzas. De hoy en 8 días, querer otra cosa quisiera, pero está escrito mi sino y se va la primavera. De hoy en 8 días, mi vida estará desierta. Solitario será el camino cuando no me pertenezca. De hoy en 8 días no importa ya lo que venga, aceptaré mi destino
sin segar la sementera. De hoy en 8 días mi canción será postrera, dejaré abierto el postigo que no esperará mi vuelta. Gracias, Xulio, y gracias, Yolanda.